Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a Noticias Ourense. Hoy es miércoles 17 de septiembre y comenzamos este informativo repasando algunas de las noticias más importantes de la jornada. San Cristóbal de Cea sufrió esta tarde un nuevo fuego que, según aseguran, está casi extinguido. Por otra parte, María José Gómez visitó hoy la zona de Valdeorras para anunciar y poner en valor las distintas ayudas para las víctimas de los incendios. Y además ya van 900.000 euros transferidos desde la Xunta de Galicia a los propietarios de viviendas afectadas por los incendios. Comenzamos. Un incendio en San Cristóbal de Cea afecta al límite con Amoeiro y Vilamarín, que está casi extinguido gracias a la movilización de muchos medios. Un nuevo incendio se ha iniciado en torno a las 3:30 de la tarde en los límites entre Amoeiro, Vilamarín y San Cristóbal de Cea. El fuego comenzó en este último municipio y hasta el momento se desconocen las hectáreas afectadas. Pero fuentes cercanas aseguran que está casi extinguido, ya que se movilizaron hasta el punto muchos medios. Alrededor das 4 da tarde recibimos unha chamada na cal nos informan de que hai un incendio forestal que se está acercando ao pueblo de Vilaseco, aquí na parroquia de Mandrás. Pregúntanos si estamos dispoñibles para poder traerlle auga aos compañeiros forestais. Por suposto, acudimos a chamada. Estamos aquí, bueno, que foi un conato, despois desarrollouse algo máis, cerca das casas do pueblo de Vilaseco. Nada, xa surtimos a 3 motobombas e agora vamos ir a recargar. Esperamos que, bueno, en cuestión de un par de horiñas xa baixe moito. De todas formas, xa está bastante controlado. Temos medios aéreos, hai 2 Bearices, 2 avionetas e hai 2 helicópteros e hai bastantes brigadas. Está en Brigada Beariz, hai brigadas de, bueno, de Carballiño, de Cea, de Toén incluso. Y suerte a los aviones que fueron que apagaron rápidamente y los bomberos que vinieron con coche, bombas y todo eso, claro. Pero ahora no, las casas no hubo problema. Hubo problema alguna finca cosechable y todo eso, de fruto, pero bueno, lo apagaron muy pronto y fue lo que valió. Si no, se acercaban mismo a las casas muy cerca de las carreteras. En la extinción de las llamas han efectuado acciones de forma acumulada 3 agentes, 12 brigadas, 5 motobombas, un técnico, 3 helicópteros y 4 aviones. A Conselleira de Medio Rural visitou unha explotación de vacún de carne en extensivo afectada polos incendios forestais de agosto. A Conselleira do Medio Rural, María José Gómez, visitou esta tarde a explotación gandeira de Javier Fernández, situada en Vilariño de Conso, e a cal se viu afectada pola vaga de lumes do pasado mes de agosto. Alí lembrou o apoio do Goberno galego ás explotacións que sufriron danos polos incendios rexistrados neste mes, tanto agrícolas, gandeiras como forestais. Atopámonos precisamente nun pastizais que son elementos esenciais pois para conter o lume e para que os gandeiros que teñen ganado en extensivo pois poidan ter pasto pois para as súas vacas e ademais mangas para o manexo, non? Ademais, pois vimos a recordarlles aos gandeiros pois esas líneas de axudas que están abertas para, en primeiro lugar, facer frente aos danos causados por os incendios en infraestructuras, en comedeiros, en bebedeiros, en maquinaria que se vira afectada polos incendios, tamén en todos aqueles gastos que teñan que incurrir para mercar alimento para o gando durante 6 meses. Todas as facturas que teñan dende o momento en que se produciron os incendios ata 6 meses despois poden ser xustificativas para solicitar as subvencións. Ademais diso, temos tamén axudas para a perda de produción do gando ou das explotacións, que neste caso pois non é a zona máis afectada, de viñedo, de castiñeiro, e poden solicitar esas axudas nas oficinas agrarias. Insisto en que é importante facer fincapé en que se acheguen ás oficinas onde lles informarán de todas as líneas de axudas que poden solicitar. Ante calquera dúbida, pois pasar por a oficina agraria da comarca correspondente para solicitar esas axudas. A Xunta leva transferidos máis de 900.000 euros en axudas para os propietarios de vivendas afectadas polos incendios.
A Xunta leva transferidos máis de 900.000 euros en axudas para os propietarios de vivendas afectadas polos lumes deste verán. O Goberno galego concedeu xa 9 axudas a 7 propietarios de vivendas en San Vicente de Leira, en Vilamartín de Valdeorras, e 2 en Quiroga, por un importe que supera os 900.000 euros. Estáse a axilizar a tramitación e a resolución destas axudas. As achegas poden acadar case 150.000 euros no caso de vivendas habituais, pois os 132.000 euros para a rehabilitación do inmoble pode engadirse 16.200 polo enxoval doméstico. En caso de segunda residencia, as axudas son de ata 66.000 euros e 5.400 para o enxoval. O Goberno galego tamén asumirá o 100% do alugueiro temporal, se é preciso, e achegará ata 600 máis para sufragar gastos derivados desta situación. Os afectados poderán percibir a contía total da axuda de xeito anticipado, o que lles permitirá axilizar obras de rehabilitación das vivendas. Neste momento hai habilitadas 16 oficinas para resolver dúbidas das persoas afectadas e axudalas a presentar as solicitudes. A cidadanía tamén pode dirixirse a calquera das oficinas do Instituto Galego da Vivenda e Solo ou os concellos. Parte do Executivo galego participaba na Xunta Directiva Provincial do Partido Popular de Ourense, onde o presidente Alfonso Rueda repasou os datos precisamente desas axudas da Xunta e falou tamén das medidas preventivas que o Goberno autonómico vai por en marcha. As da Xunta de Galicia están todas convocadas, todas en fase de solicitude, e xa respecto ás vivendas, que son os daños máis contiosos, hai 9 axudas xa pagadas. A maioría delas, casi todas, para vivendas habituais. Os propietarios xa teñen os cartos, a Xunta xa lles pagou os danos que sufriron as súas vivendas. Por lo tanto, isto é gracias a moitas cousas, gracias a que creo que fixemos ben as cousas dende o punto de vista de convocar esas axudas, gracias a axuda que nos prestaron os alcaldes e alcaldesas e os portavoces municipais e, por suposto, gracias a xente que confiou en que cando decíamos dende o Goberno autonómico que íbamos a axudar rápido e eficazmente, eso era verdade, creo que o estamos demostrando. Alfonso Rueda tamén fixo referencia ás medidas preventivas que o Goberno autonómico vai adoptar. As fundamentais pasan pola concienciación, e aí outra vez os concellos teñen que botar unha man fundamental, de que o entorno das casas, o entorno das vilas habitadas teñen que estar limpas, e comprendemos perfectamente que os concellos, que son os competentes para facer efectiva esa obriga, necesitan a axuda da Xunta, vímola a ofrecer, a explicar como ten que ser, pero isto ten que ser unha concienciación xeral, e tamén os propietarios teñen que darse conta de que a labor de limpeza tamén eles lles acomete. Faremos outras moitas medidas relacionadas coa facilidade para queimas, facilidade para pastos, facilidade para repoboación forestal. Isto é un labor colectivo, e vímolo empezar polo sitio máis danado que foi Ourense, na seguridade de que co esforzo de todos Ourense vai renacer e vai no facer rapidamente. Logo da recente vaga de incendios forestais, a Asociación Ecoloxista ADEGA vai pedir ao Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que impida o cambio de usos nos terreos queimados ameazados por parques eólicos. A ADEGA vai solicitar á Sala Terceira do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e no contexto dos procesos xudiciais abertos en relación con proxectos de parques eólicos sobre terreos afectados polos lumes que se aplique o artigo 59 da Lei 7/2012 do 28 de xuño de Montes de Galicia, que dispón no seu parágrafo terceiro que en terreos afectados por incendios forestais non poderá producirse un cambio de uso en 30 anos. Do conxunto de proxectos eólicos cuxas autorizacións foron impugnadas por ADEGA ante o tribunal, 4, Neboada, Orballeira, Rodicio 2 e Xeada, pretenden ubicarse integralmente en áreas queimadas, mentras que outros 2, Monte de Croa e Zamorra, inclúen na súa poligonal superficies afectadas polo lume.
A Asociación Ecoloxista alega que a medida ven xustificada pola necesidade de rexenerar o monte queimado e, en particular, de minorar na medida do posible o risco de erosión vencellado aos incendios forestais, risco que se agrava dramáticamente no actual contexto de cambio climático. Fronte a esta ameaza, as obras necesarias para construir e operar un parque eólico nun territorio queimado ou nas súas proximidades poden contribuir a agravar os fenómenos erosivos e os arrastres, o que faría máis difícil a recuperación hidrolóxico forestal das zonas queimadas. Asemade, a instalación de un parque eólico nun terreo queimado ou en áreas próximas reduce a calidade do hábitat de moitas especies e a disponibilidade de recursos xa moi mermados por causa dos lumes, o que dificulta aínda máis a recuperación da funcionalidade dos ecosistemas e das poboacións afectadas. A Adega considera pertinente facer un chamado ao Goberno galego para que adopte todas as medidas precisas para axilizar a recuperación desas superficies, incluída a suspensión de oficio da executividade das autorizacións administrativas relativas aos parques eólicos que se ubiquen sobre superficies queimadas. Varios representantes institucionais visitaron hoxe o CIFP a Farixa, convidados pola súa directora para amosarlles as instalacións e novas titulacións postas en marcha este curso. Hoxe recibimos unha visita moi especial que é ao de subdelegado do Goberno en Ourense, o delegado da Xunta de Galicia, a subdirectora xeral de Formación Profesional e o resto de equipo xefe territorial e inspección. Unha xornada máis neste inicio de curso onde pretendemos que dende a prensa e dende, por suposto, os representantes das institucións se faga de novo visible a importancia que ten a formación profesional neste país, nesta comunidade. Pola súa banda, a directora xeral de Formación Profesional desgranou a actividade que se realiza neste centro, destacou especialmente o seu carácter innovador. Conta con outros másters como poden ser os de Big Data e Inteligencia Artificial ou de Linguaxe Python, que é novo deste curso, que se estrena neste curso no que estamos agora a iniciar e que, bueno, pues que dan, eu creo que fe do que aquí hai neste centro e do que un refixo tamén do que está a evolucionar a formación profesional. Tamén estivo presente o subdelegado do Goberno en Ourense. Desde o Goberno que facemos é intentar apoiar a educación pública, neste caso en formación profesional, a través de programas de impulso, neste caso son 74 millóns de euros recentemente a Galicia, e tamén uns programas de chegar a todo o mundo, que todo o mundo chegue a educación de formación profesional con axudas para a adquisición de libros de texto. Neste sentido, o Goberno impulsa a formación profesional con novo modelo en colaboración coas comunidades autónomas, neste caso coa Xunta de Galicia, tamén para programas de acreditación de competencias, programas de másters e tamén programas e proxectos europeos vinculados ao Erasmus+. A Deputación activa un programa piloto para que os balnearios da provincia abran en decembro con actividades orientadas á saúde emocional. A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense ven de aprobar as bases do programa Ter Nadal, dotado con 108.000 euros e que responde ao compromiso adquirido polo presidente provincial, Luís Menor, na súa condición de presidente da sección de Vilas Termais da FEMP, xa que este programa servirá de guía para este organismo estatal. O obxectivo da iniciativa é dar resposta a un compromiso adquirido no mes de xullo e que vai redundar nun mellor servizo en maiores oportunidades económicas e de desenvolvemento dos balnearios da provincia. O propósito das vilas termais da FEMP neste eido é establecer apoios públicos para desestacionalizar os balnearios e fomentar a súa apertura en decembro. De feito, este programa da Deputación está chamado para servir de guía ao resto de sección de vilas termais. Todos os balnearios da provincia terán a posibilidade de participar en Ter Nadal, abrindo e persoalizando o número de turnos que consideren. Segundo as bases aprobadas, poderán ofertar quendas de entre 5 e 20 días e tamén poderán deseñar actividades orientadas a diferentes colectivos, con especial atención aos máis vulnerables nesas datas, desde a perspectiva da saúde emocional. Precisamente o turno especial de entre o 23 de decembro e o 7 de xaneiro irá preferentemente dirixido ás persoas que sofren soidade non desexada, cunha intención clara,
que esas persoas que viven soas poidan pasar esas datas acompañadas nun balneario da provincia. Luz verde ao orzamento de Barbadás de 9,2 millóns. O alcalde lamenta asumir 800.000 euros para servicios que alega deberían pagar outras administracións. O Pleno do Concello de Barbadás aprobou as contas para o ano 2025, que ascenden a 9.200.000 euros. O orzamento medra en preto de 600.000 euros respecto ao exercicio anterior, o ano 2024. O Goberno local asegura que o orzamento municipal deste 25 supón un importante paso adiante respecto aos de anos anteriores e reforza a aposta por investir en obras, servizos e actividades, e critica que en algúns casos deberían estar financiadas por outras administracións. O elevado impacto das denominadas competencias impropias, que deberían estar financiadas por a Xunta de Galicia ou o Goberno central, alcanzan preto de 800.000 euros anuais que asume o Concello de Barbadás. Nese capítulo, o Goberno engloba o servizo de axuda ao fogar, o mantemento dos centros educativos ou mesmo as bonificacións ao transporte. O Premio de Microrrelato Carlos Casares de Ourense abre o seu prazo de presentación ata o 14 de novembro para alumnos de bacharelato, grao medio e grao superior. Volve o Premio Carlos Casares de Microrrelato para fomentar a escritura en galego entre os alumnos de bacharelato, grao medio e superior. E isto para nós é moi importante porque Carlos sempre tuvo moito cuidado en transmitirlle aos nenos a necesidade de ler en galego na súa lingua e de escribir en galego. E o microrrelato é unha fórmula moi boa para que os nenos se podan enganchar a escribir en galego. Esperemos que isto se faga efectivo e que sexan moitos os nenos que participen, nenos e nenas, que participen nesta convocatoria. Realmente son 3 premios. Un primeiro premio, que é o que leva tamén o premio de Caldaria, que é unha estadía dun fin de semana en un dos hoteles de Caldaria, pero logo hai un finalista e hai un accesi. Todos teñen libros, un lote de libros, e os dous que non teñen o accesi e o finalista teñen un cheque por un valor que está nas bases para que canjeable por libros ou por papelería en calquera das librerías da provincia de Ourense. O Centro Cultural Marcos Valcárcel acolleu hoxe a presentación da Semana Banca, o evento multináutica máis importante de España que escolle Ourense como sede as 2 seguintes fins de semana. A Semana Banca desenvolverá probas de vela e piragüismo en Castrelo de Miño e de esquí náutico, wakeboard e wakesurf en Cortegada. Tanto as 2 xornadas deportivas como o propio Clinic fan dun referente da aposta clara e concisa que ten Ourense e Galicia, dende a Secretaría Xeral para o Deporte, porque tampouco hai que esquecer que os únicos 2 centros de alto rendimiento creados pola Xunta de Galicia están en Vilagarcía, que é o de vela, e no Pontillón do Castro, en Verducido, temos a pista de piragüismo, que xa queremos que se amplíe un pouco. Non na pista, sino que queremos que se mellore Castrelo, que haya en Coruña, que haya en Lugo, que haya en todos os territorios, porque realmente o crecemento que se está experimentando do deporte náutico en Galicia é exponencial. Isto tamén teño que agradecer, non só como membro do comité organizador, sino sempre a Manolo, que é un gran defensor, gran persoa no ámbito de facer que as federacións, que moitas veces estamos inmersas no propio mundo competitivo, de facer as ligas, digamos, os eventos, digamos, máis oficiales, foi quen de empezar con estes eventos que visualizan dunha maneira importantísima o noso deporte, o éxito que acadan os nosos deportistas no ámbito do deporte náutico. A gran novidade é o doble Clinic de vela e piragüismo, con 2 estrelas ao mando. O preparador do equipo olímpico español Aeropons é Álvaro Fernández Fiuza, con 7 euros no descenso do Sella. Pues esto ha sido todo por hoy. Muchas gracias por acompañarnos. Que pasen una buena noche. Nos vemos mañana a la misma hora. Adiós.